En outubro deste ano 2020 cumprirase o 85 aniversario da morte de Antonio Palacios, autor do proxecto arquitectónico do Templo da Veracruz. Entre as actividades a desenvolver figuran diversos concertos, conferencias e a edición dun folleto divulgativo, visitas guiadas, a convocatorio dun concurso fotográfico, a mellora da iluminación exterior do templo e a colocación dun busto de Antonio Palacios. De feito, o Concello enmarca como preámbulo desta programación o concerto da Escolanía de Segovia, que se celebrará na apertura do Festival Internacional de Música Pórtico do Paraíso, o día 6 de marzo. A este concerto seguiránlle outros que protagonizarán as corais do Carballiño en datas posteriores. Así mesmo terán lugar unha serie de conferencias sobre o Templo da Veracruz e Antonio Palacios. Editaránse un folleto divulgativo e programarase unha serie de visitas guiadas. Tamén está previsto establecer un sistema de información a través dun código QR.